Son 10 alumnos de cuarto da ESO do Colexio Salesianos de Cambados, pero xa teñen a comunidade científica pendente deles. O motivo deste interese é que estes mozos e mozas crearon nas clases de tecnoloxía un brazo robótico que se move de forma inalámbrica replicando os movementos feitos a través dun guante. Es una mano robótica que está conectada por un guante y lo que hace es replicar los movimientos del guante. Pois bueno, nos realizamos unha man de prezas impresas en 3D que replica as mans dun guante con sensores, replica os movementos e envíalle información á man. O alumnado escolleu a creación do brazo robótico para pechar a asignatura de tecnoloxía, pero dende o centro propuxéronlles participar co proxecto na Maker Faire de Santiago, unha feira de innovación, co que o alumnado tivo que poñerse as pilas e aumentar os seus coñecementos en numerosos campos. Pois desde algo de programación, a partes máis mecánicas, a saber utilizar unha impresora 3D, soldar cables, coser. Tuvimos que aprender desde cómo utilizar una impresora 3D para hacer la parte externa de la mano hasta el funcionamiento de los servos y el código. E o máis difícil de todo que foi a programación de isto. Programamos en Arduino e sí que é verdad que estes niveles de programación na ESO non se suelen dar, pero eles estaban tan contentos que era imposible frenalos. Os estudantes participaron na feira co seu proxecto e ademais expuxeron ao público e ao xurado o seu funcionamento. A innovación do seu brazo robótico e a mostra dos seus coñecementos valeulles o primeiro premio tanto do xurado como do público. Pois genial, para mí dame moita satisfacción ver como a xente se interesa por un traballo que fixemos uns nenos de cuarto. Para nosotros es ya un premio estar allí y el poder presentar nuestra mano y otros proyectos al público y poder explicarlos y defenderlos, pero encima ganar esto yo creo que nos impactó bastante. Al principio nos costó creérnoslo y después domingo, cuando nos dijeron que ganamos otro, ya pensamos que estaban de broma. Dende o centro destacan as ganas postas polo alumnado e a súa disponibilidade para estudar materias que exceden os niveis de ensinanza da ESO, pero o que máis destaca o seu mestre é o traballo en equipo. Pero a min brillaban os ollos cando estaban en riba do escenario, estaban defendendo o seu traballo, os vía felices, os vía contentos. Para min é moito máis premio. Velos a eles felices, velos a eles motivados, velos confiados, que superaran esa frustración inicial de que nada funcionaba, para min é moito máis premio que incluso os dous galardóns. Tras a experiencia, os alumnos comezan a valorar a posibilidade de dedicarse ao sector tecnolóxico. Ainda estou mirando, pero posiblemente. Sí, yo tenía pensado hacer una FP de electrónica porque junta tanto la parte mecánica como la programación, que es más o menos lo que me interesa ahora mismo. Segundo comentaba o seu mestre, o brazo robótico creado por estes rapaces espertou a curiosidade incluso de deseñadores profesionais. Un traballo brillante que apunta a sobresaínte.